Bo día e moitas gracias por asistir a esta rolda de prensa na que se permiten comenzarei dando conta do contido habitual desta convocatoria. Despois, se queren, entramos noutras cuestións que poidan suscitar interés. Pero aquí estamos para dar conta do que vai acontecer no pleno da vindeira semana, un pleno que vai ter un marcado carácter legislativo, xa que está previsto o debate para a súa aprobación de ata 3 novas leis. Os dous primeiros textos legislativos teñen un marcado contido económico, porque estamos a falar da aprobación dos orzamentos da Comunidade Galega para o vindeiro ano 2026 e da Lei de Medidas Fiscais e Administrativas que o acompaña. Lembrar que falamos dos maiores orzamentos da historia da Comunidade Galega, 14.240 millóns de euros, dos que 3 de cada 4 destinaránse á sanidade, á educación, á política social e á emprego. 10.600 millóns de euros nestas 4 partidas para seguir avanzando no fortalecemento do estado de benestar. Uns orzamentos, ademais, que manteñen as rebaixas fiscais aprobadas en anos anteriores por gobernos do Partido Popular de Galicia e que no vindeiro ano veránse incrementadas con outras novas dirixidas a colectivos máis vulnerables, como, por exemplo, mediante a eliminación no IRPF da cota íntegra autonómica das axudas aos afectados pola ELA ou pola talidomida, ou das persoas prexudicadas polos incendios forestais do pasado verán, así como as deducións para libros e para material escolar. Ademais destes dous proxectos de lei de marcado carácter económico e fundamentais para que o Goberno de Rueda poida continuar desenvolvendo o seu proxecto político, na sesión plenaria da vindeira semana procederemos á aprobación da nova Lei de Protección das Persoas Menores e Prevención das Condutas Adictivas. Unha norma que ten como obxectivo protexer, anticipar e actuar fronte aos novos riscos que afectan diariamente á infancia e á adolescencia aquí, en Galicia. En concreto, a norma protexe máis e mellor os nosos menores fronte ás adiccións tradicionais e emerxentes, modifica o marco normativo, adapta a Galicia a evidencia científica actual e reforza a prevención en escolas, na familia e nas comunidades. Esta nova lei reforza a protección fronte ao tabaquismo e ao consumo do alcohol, especialmente ante as novas modalidades que buscan captar xente nova, bebidas de alta gradación vendidas como inocuas e campañas publicitarias encubertas en redes sociais. Ademais, incorpora por primeira vez, de forma sistemática en Galicia, a regulación das condutas aditivas non asociadas a sustancias como o uso compartido de pantallas, os videoxogos, apostas online ou contidos tóxicos. E, por último, a norma tamén reforza o control sobre a publicidade, a promoción e a venda de produtos potencialmente adictivos. Faino a través do endurecemento do acceso de menores a máquinas expendedoras, regulando espazos de risco, establecendo sancións proporcionadas e introducindo o principio de tolerancia cero fronte á captación comercial de menores. Esperamos que esta nova lei teña finalmente o apoio dos grupos da oposición, logo de que no debate en ponencia se negaran a facer transacción algunha sobre o texto orixinario, incluso naquelas que tiñan pactadas con organizacións que nos fixeron chegar as súas propostas de mellora. Pasando ao segundo punto na orde do día, dentro do apartado de proposicións non de lei, o Grupo Popular vai se centrar en dúas cuestións. A primeira delas ten tamén un carácter económico-industrial e está relacionada coa presencia de materias primas fundamentais no territorio galego e a súa importancia estratégica para reducir a nosa dependencia exterior nestes materiais. Por este motivo, solicitamos que a Xunta continúe coa xa iniciada este ano e convoque novos concursos de dereitos mineiros caducados co obxecto de impulsar a investigación sobre a presencia en Galicia de materiais minerais fundamentais para sectores estratégicos da economía de cara ao seu futuro aproveitamento. Así mesmo, pedimos ao Goberno central que impulse as iniciativas legislativas necesarias para recoñecer as materias primas minerais como recursos de primeira necesidade e de carácter estratégico dentro da reserva estratégica baseada nas capacidades nacionais de produción industrial. A segunda das proposicións non de lei que o Grupo defenderá en pleno ten que ver cunha polémica aberta no seu Goberno de Pedro Sánchez, concretamente, entre os ministerios de Educación e de Traballo, con casualmente un de cada ala deste Goberno bipartito.
Falamos da obriga establecida polo Ministerio de Traballo pola que os auxiliares de conversa deben contar cun contrato laboral no réxime da Seguridade Social, cando xa están definidas como persoas que participan nun intercambio cultural polo que non están obrigados a esas relacións laborais. Ademais, compre aclarar que contan con todas as coberturas, seguro médico, así como un ingreso en concepto de axuda para gastos de aloxamento e manutención sufragado pola Xunta de Galicia. Resulta, polo tanto, intolerable que esta rifa entre dous ministerios do goberno de Pedro Sánchez chega ao punto de que un programa como dos auxiliares de conversa que se leva impartindo en Galicia dende o ano 2009 con absoluta normalidade, estea agora en perigo a súa continuidade. Polo que solicitamos que o Goberno de España adopte con urxencia as medidas necesarias para garantir a continuidade dese programa de auxiliares de conversa no que na actualidade participan en Galicia 690 auxiliares en case 800 centros de ensino galegos. Dentro do apartado de preguntas ao Goberno, imos formular 3 cuestións. A primeira delas, sobre o balance que fai a Xunta respecto ás medidas e decisións adoptadas polo Goberno de España nos últimos meses ao obxecto de dar resposta aos grandes retos do mercado laboral en Galicia. Tendo en conta o esforzo en políticas activas de emprego que está a levar a cabo o Goberno galego, pois que deben de vir acompañadas de actuacións decididas a nivel estatal a través de reformas e medidas que garantan un marco laboral estable, equitativo, e que dea resposta aos retos comuns que afrontan non só Galicia, senón o conxunto de España. A segunda das preguntas vai dirixida a coñecer as últimas novedades respecto da posta en marcha do Centro de Protonterapia de Galicia, que vai supoñer un paso adiante non só na comunidade galega, senón a nivel de toda España, no tratamento de tumores complexos, especialmente os pediátricos, e situados en áreas anatómicas de elevada sensibilidade, reducindo así os efectos secundarios e mellorando os resultados sanitarios sen ningunha dúbida. E xa para rematar, a terceira das preguntas que formularemos ao Goberno galego ten que ver coa situación da Unidade Nacional de Policía adscrita a Galicia, que vive, como coñecen vostedes, unha situación moi delicada a consecuencia da negativa do Goberno central a incrementar o número de efectivos que velan pola seguridade das institucións galegas e, moi especialmente, das mulleres víctimas de violencia de xénero. E xa para rematar pola miña banda, quixera facer unha pequena reflexión sobre a cuestión que está a protagonizar a actualidade informativa en Galicia, que non é outra que as acusacións feitas por varias mulleres contra o presidente socialista da Deputación de Lugo por suposto acoso sexual. Continuamos á espera de que o señor Tomé ofreza explicacións claras e contundentes sobre estas gravísimas acusacións realizadas a través da canle interna do Partido Socialista, que, polo que coñecemos, chegaron a altos responsables do socialismo galego sen que atado agora deran explicación algunha da súa nula intervención no asunto, cando deberían de ser os principais defensores desas mulleres presuntamente acosadas. Dende o Grupo Popular non nos sorprenden en absoluto as denuncias sobre a forma de actuar do señor Tomé, logo de que as deputadas do propio Partido Popular de Galicia sufriran no pasado e persoalmente os seus repugnantes ataques machistas. Compre lembrar casos como o da vicepresidenta deste Parlamento, a señora Candia, ou as máis recentes palabras do señor Tomé no debate de orzamentos da Diputación, mantido fai escasas semanas neste Parlamento, ante a intervención realizada pola nosa compañeira e deputada Nicole Grueira. Nos pedimos unha explicación urxente a estas acusacións de acoso por parte de compañeiras de militancia socialista ao señor Tomé, porque xa estamos un pouco cansos de tanta demagoxia socialista e creemos que non chega co de que son feminista porque son socialista. Hai que predicar igual algo menos e practicar co exemplo un pouco máis, sobre todo no que se refire á defensa das mulleres e da igualdade. Pero tamén é necesario que dende o Bloque Nacionalista Galego, tan profundamente autoproclamado feminista e defensor das mulleres, se dea un paso adiante e se amose o seu resentamento a estas supostas prácticas denigrantes do seu compañeiro de goberno na Deputación de Lugo. Estamos acostumbrados xa á incoherencia do nacionalismo galego, moi amigo de berrar e criticar, cando os problemas
non son seus ou da esfera dos seus socios. Pero, en cambio, son moi caladiños cando se trata de afrontar os seus problemas e pedirlle contas aos seus mellores aliados, tanto no Goberno central como, neste caso, na Deputación Provincial de Lugo. E, por certo, tamén en moitos concellos ao longo da xeografía galega. Penso que a coherencia exixe que se tomen decisións contundentes e, polo tanto, o BNG non debería permanecer ni un minuto máis en gobernos que amparan actitudes machistas, gobernos e organizacións que presuntamente protexen os agresores e abandonan as víctimas. Hoxe o BNG, e acabamos de escoitalo, pon a pelota no tellado do PSDG, esquecendo as súas propias responsabilidades, porque hai que recordar que o señor Tomé preside a Deputación de Lugo tamén cos votos do Bloque Nacionalista Galego e, polo tanto, está na súa man, está na man do BNG dar remedio a esta situación que nos parece simplemente intolerable, inasumible e que requiere dunha actuación contundente e rápida. Creemos que Lugo e as súas institucións non merece menos. E, pola miña parte, nada máis que decir, poñerme a súa disposición por si quixeran formular algunha cuestión sobre este ou calquera outro tema. Non hai nada? Perfecto, pois moitas gracias e vémonos en vindeiras citas.